Alex díxome que unha vez lle enseñou a unha tía o audio da peli del jugador, que era un amor de verdad, unha casa de verdad, e ela díxolle que para ela ese amor é utópico, pero que polo menos ele ten a esperanza de encontralo. Pode que eso sea o que máis nos divida as persoas. Tuve unha conversación sobre o amor con alguén moito maior que a mí, pero entendín que o víamos igual, tío, e eso cambioume de verdad. E é unha das razóns polas que estou aquí. Hai veces na vida, tío, que tens que facer o que te apetece, sin escoitar a nadie nin a nada máis que a ti. Tirarte a piscina, lanzarte, escalar, que é o que pode salir mal, sabes? O sea, que hai máis bonito que a sensación de vou non facer. Eu con momentos que pude arras iba, pero sin mollar os pés non pasaba, Eu creo que parece que hasta sanaba os pés. Parecíamos. A mí gustame moito a Praia do Rato. Sempre dixen que si queres verme, sabes onde estou. Si é algo malo, estarei en Razo. E si é algo increíble, tamén estarei en Razo. Que é unha hipálaxe? Unha hipálaxe é un recurso literario. Tes dous adxetivos e dous nomes. En vez de ir cada adxetivo co seu nome, intercámbialos. Por exemplo, rapaz guapo e mar azul. Pois cambias e por rapaz azul e mar guapo. Non, Pablo. E na música... novia dunha vez. E na música... Estarei en Razo. Eu sempre quixen facer un disco. Estarei en Razo.